Non puido ser, Noia e Lousame non acadaron este ano a puntuación suficiente para contar novamente cun obradoiro de emprego conxunto financiado pola Xunta. Unha das actuacións previstas no marco desta iniciativa formativa era a rehabilitación da Chaínza, actuación que o Concello ten intención de realizar igualmente, polo que vai investir fondos propios e procedentes de outras administracións na consolidación dos muros da edificación. De momento vanse levar a cabo unha serie de actuacións encamiñadas a consolidar os muros no edificio da Chaínza, uns muros de pedra que eran unha das actuacións que estaba previsto facer a través do obradoiro de emprego, pero como son varias edificacións, unha parte ímolo a facer con outro tipo de recursos. O Concello de Noia, conxuntamente co Concello de Lousame, optaron a convocatoria de obradoiros de emprego, igual que o ano pasado. O ano pasado conseguimos un obradoiro de emprego. Este ano trátase de unha convocatoria de concurrencia competitiva na que se presentaban varios concellos e non tivemos, digamos, a puntuación suficiente para acadar un novo obradoiro. O tempo que se acometen estas actuacións, o Executivo traballará na mellora do proxecto para volver a solicitar un obradoiro de emprego de cara á vindeira convocatoria. Nos o que entendemos é que as actuacións vámolas a levar a cabo paralelamente, pero imos así mesmo a volver a optar reforzando ese proxecto a unha nova convocatoria, co cual o que estaba previsto desenvolver a través dese obradoiro vai ir desenvolvendo en uns casos con fondos propios e en outros casos con axudas de outras subvencións e paralelamente reforzar ese proxecto para poder optar a unha nova convocatoria. Non supón a perda porque non estaba concedido, digamos que competimos con outro grupo de concellos en que algúns participan agrupados en formato de 2, 3, etc. E lóxicamente somos conscientes de que cando se compite en concurrencia competitiva pois prevalecen unha serie de criterios que en algúns casos pois non fan posible que o noso tivera esa puntuación necesaria para telo concedido nesta anualidade, pero non rexeitamos a posibilidade de solicitarlo de novo.